adiante. A vida seguiu para adiante, fostes feliz en Suiza, pero 20 anos despois enfermou teu pai e tuvechedes que volver. O sea, sí, enfermou papá, bueno, avisaron, miñas hermanas, papá está mal, miña mãe e tal, e ainda fomos aguantando un anaco hasta que ao final, pois, miña hermana me dijo, mira, papá, non hai nada a hacer e tal. Entón, collín e tomei a decisión, falei coa miña ex, e o dixen, estaba de acordo daquela maneira, non 100%. Xa. A nena, a maior, tamén lle dixemos que daquela xa tiña casi 9-10 anos, Sí. e tamén estuvo de acordo. Entonces dixe, bueno, pois a ver, eu tamén, somos dous contra unha, e marchamos. E O caso que vos viñastedes para aquí, volvestes, dedicaste á hostelería, e eso terminou como separándovos, a tua muller e a ti, distanciándovos. A hostelería, a ver, para min, gracias a Dios, foi moi ben, todo funcionou ben, traballei moito, como dicía que a compañeira, son moitas horas, hai moito traballo, pero a mí me gusta, ainda me gusta hoxe, E eu ali era feliz, porque vía xente de todas as clases. Falabas con todo o mundo, era todo o día falando. E agora a soledad, por eso notas tanto. Claro. Porque estás tan acostumbrado a falar seguido, que de golpe non falar nada, pois empezas a barrenar, pensas nos netos, pensas nas fillas, pensas tal, non está... Claro. Non o eres tema é feliz, que ti non eres traballabas feliz. coa tua muller, Sí. bueno, foron aparecendo aí cousiñas dun lado e do outro, e tras 42 anos de matrimonio, pois rompeuse porque, claro, ese matrimonio. Traballaba na cociña ali no bar, claro, nos víamos todas as horas do día, abríamos xuntos, comíamos xuntos, facíamos o tapeo xuntos, claro, unha cousa pola outra, un cliente que protestaba por isto, lle digo, mira, isto, cousas así, que dices, bueno, iso foi facendo mella, hasta que dices, mira, se acabou. Acabouse. A vida é así. E despois de 11 anos separado, apareceu de novo o amor, pero tampouco funcionou. Sí, bueno, foi unha compañeira, despois de 11 anos, Sí? foi unha compañeira que Sí. estuve con ela, pois, me levaba moi ben un certo tempo e pasou o que pasou. Deixámolo aí. Levei unha enfermedade e se acabou. Deixámolo aí. Como decimos sempre, respetamos hasta donde nos queirades contar e hasta aquí chegamos. Abel, imos a levantar un pouco porque non podemos así por abaixo. Sí. Lembramos un pouquiño que é o que nos pides? Sí. Pois veña, estás nervioso, Ahora sí, ahora me puxeche un pouco, pero non te preocupes, porque imos axudarche en todo momento, vale? Déixame que vou a lembrar e ti corríxeme se non é así, vale? Buscas unha persoa, unha compañeira máis ou menos da túa idade. Sí. Que lembranos cantos tiñas. Cantos anos tes? Eu, 72. 72 Acabados anos. de cumplir, Acabados de cumprir, vale? 72 acabados de cumplir. Unha muller que sexa máis ou menos de preto, ti eres de Ferrol, Sí. vale? Que sexa activa, supoño que será que lle guste pasear, o baile, viaxar, que lle guste sair, en definitiva, non? Sí. Eso é un sí. pouco o que nos Efectivamente, pides. sí. Unha compañeira, marcade xa o número de teléfono se aínda non o marcástedes, pois para acompañar a Abel, que busca sair desa soidade non desexada. Como me encanta cando soa este teléfono, que eu, sin o teu permiso, vou non levantar xa. Levanta, Abel, levanta. porque está moi nervioso aquí, Abel. Que tal? Moi boas tardes. Hola, buenas. Como te chamas? Manuela. Manuela. Cantos anos tes, Manuela? Uy, un poquito mayor que él. Tengo 76. Bueno, tampouco é tanto maior. Dixo máis ou menos. 4 años. Eres unha muller que che gusta pasear, sair... Hombre, sí. E que vistes en Abel? Bueno, a ver, un hombre más del perfil más o menos de lo que busco. Pero por que dis eso? Sinteste identificada con él? Más o menos. Bueno, ti tamén vives soa, entendemos, non? Sí, sí. Canto Yo soy viuda, yo estoy viuda. Canto tempo hai que estás soa? A ver, yo como viuda de mi matrimonio hace 28 años. Bueno, xa hai tempo tamén. Abel, queres decirlle algo, preguntarlle algo? Hola, Manuela, ¿qué tal? ¿Qué eres, de Ferrol? De mi compañero, 8 años. Tuve otro compañero y estoy viuda de hace 8 años. Mira, Manuela, Abel quere preguntarche algo. Escoita, escoita. Hola, Manuela, ¿qué tal? Bueno. Hola. Hola. ¿Qué eres, de Ferrol?
Pues vivo en Narón, Ah, en Narón, va, muy bien. Es cerquita, pegado. Bueno, casi. pues bueno, podemos vernos, hablar, lo que sea, lo que haga falta, si estás de acuerdo. A ver. Hombre, sí, para eso llamo al programa. Muy bien, me parece perfecto. Eu só che quero preguntar unha cousa, Manuela, porque a Bel insiste moito en unha persona que lle guste sair. A ti gustache sair? Hombre, ¿a quién no le gusta salir? Bueno, A mí sí. Bueno, hai mulleres que les gusta estar na casa. entón, como sodes casi veciños, imoslle pasar o teléfono. Paréceche, Manuela? Sí, además yo conozco a una familia de donde fue nacido él, de Lavacengos. Pois mira, é que hai moitas cousas en común aquí, Hai moitas cousas en común aquí. Manuela, moitas grazas por chamar. Nos pasamos o teléfono. Bueno, a ver, Ok, a ver, dile que guapa no soy, soy una persona normal y nada más. Pero non digas eso, muller. Pero que sincera. Porque hay gente que busca mises. Sabes o que che digo, Manuela? Que a beleza Sí. vai por dentro no corazón. E ti vese que tes bo Hombre, pero corazón, también, guapa. Dime. escucha, hay hombres que también buscan, a ver, maniquís. Busca un maniquís. no, maniquís no, buena gente, buena gente. Vamos a decir unha cousa, chamadevos despois, non, Manuela, moitas grazas. Ya me llamará, espero su llamada. Claro que Vale, sí, non te desesperes, vale? ok. Xa te chamará. Ay, oíste, para nada estoy desesperada, que yo llevo mi soledad muy bien, no te lo pierdas. Yo Bueno. viajo, yo tengo mis actividades, yo salgo. Manuela, Perfecto. cariño, cando che decía o de non te desesperes é que non agardes como yo te chame dentro de 10 minutos, vale? Que esperes á noite polo menos. Bico grande, Manuela, o galla poidamos coñecerche aquí no plató. Tranquila,